Boas, hoxe neste vídeo imos finalizar co primeiro bloque de temas de literatura galega que entran na Sabau. E para iso imos estudar o teatro galego do primeiro terzo do século XX con tres grupos: o teatro das Irmandades da Fala, o teatro da xeración de vanguardas e o teatro da xeración Nós. Porén, compre tamén, para ter unha pequena introdución, falarmos do teatro anterior, o teatro rexionalista. Para comezar, pode ser moi útil facermos unha pequena descripción da situación do teatro en xeral en Galiza, e que este era o xénero menos cultivado dentro de toda a literatura porque contaba cunha serie de obstáculos. Así que para comezar a falar do teatro galego no primeiro terzo do século XX, temos que contar un pouco a súa situación falando destes obstáculos. O primeiro deles era que o idioma galego, debido á diglosia, era un idioma que estaba bastante excluído dos espazos públicos cultos. É dicir, considerábase un idioma de xente pobre, sen estudos. Entón, o público potencial para estas obras de teatro non ia acceder a elas se estaban en galego. Ademais, tamén nos atopamos nesta época con diversas prohibicións para representar teatro que non estivese en castelán. Por outra banda, tampouco había moitos profesionais que puidesen representar as obras en lingua galega, co cal os textos dramáticos quedabanse só iso, en textos, e por iso moitas veces falamos de teatro para ler. Ademais, o teatro nesta época non foi un xénero demasiado popular en Galiza porque tivo que competir co cine, que estaba nos seus inicios e tamén en auxe. Por último, tamén cabe destacarmos como consecuencia de todo isto que acabo de dicir, que faltaba un público comprometido ou unha serie de mecenas que colaborasen a que as obras se levasen a cabo. Por todo isto, cada unha das obras que se lograba levar a cabo moitas veces acababa só por ter unha ou dúas funcións. Nesta etapa, como xa comentamos antes, vimos do chamado teatro rexional, e sería bastante interesante citarmos nesta etapa unha obra chamada A fonte do xuramento, de Francisco María de la Iglesia, que reúne bastante ben todas as características deste tipo de teatro, e ademais é o iniciador do teatro moderno. Ten unha temática rural, é de duración breve, é bastante costumista e os personaxes son bastante tópicos. Nesta etapa, o teatro representábase en coros populares mediante cadros de declamación. E agora, pasando a falar das tres xeracións que si que entran directamente no noso tema, como xa dixemos, Irmandades, Vanguardas e Nós, imos centrarnos primeiro no teatro das Irmandades. As Irmandades da Fala concibían o teatro como unha arma política, é dicir, mediante este xénero pretendían facer unha propaganda clara do galeguismo e tamén do nacionalismo entre clases medias urbanas, porque podían chegar máis doadamente a elas. Ademais, tentaron sincronizar co teatro europeo e empregaron novas técnicas. A súa lingua era moi coidada e abandonaron o verso. Antigamente as obras acostumaban a escribirse en verso e a excesiva narratividade. Compre destacar a iniciativa que foi o Conservatorio Nacional de Arte Galega, fundado en 1919, que foi a primeira compañía teatral profesional de toda Galiza. Dentro do teatro das Irmandades temos bastantes autores, como poden ser Armando Cotarelo Valledor coa súa obra Hostia ou Xaime Quintanilla coas súas obras Alén ou Donosiña, pero imos centrarnos en dous. Primeiro imos falar de Ramón Cabanillas, o cal xa estudamos na poesía das Irmandades da Fala. Ramón Cabanillas escribiu Amanda Santiña, que foi a primeira peza que se representou no Conservatorio Nacional de Arte Galega, do que acabamos de falar. Supuxo un avance na literatura galega porque foi a primeira comedia galega con personaxes non labregos que ademais falaban en galego. Antes dábase o chamado bilingüismo diglósico que xa temos comentado nalgún outro vídeo, é dicir, os personaxes poderosos actuaban falando en castelán e os personaxes máis humildes representábanse falando en galego. Aquí, tanto as clases señoriais como as clases baixas falaban no noso idioma. Ademais, esta obra foi escrita en prosa e trataba sobre o tema amoroso. Por outra banda, Ramón Cabanillas tamén escribiu outra obra bastante importante que foi O Mariscal, que trata a figura do Mariscal Pardo de Cela, pero tomándoo como un referente, como un abandeirado da oposición galega fronte ao centralismo. O outro autor bastante importante que imos comentar é Antón Villar Ponte, coa súa obra Os Evanxeos da Risa. Esta obra estivo inspirada nos esperpentos de Valle Inclán, outro autor galego pero que non escribiu na nosa lingua. Despois de comentarmos o teatro das Irmandades da Fala, imos pasar
o teatro da xeración Nós. Se as Irmandades da Fala concibían o teatro como un arma de propaganda política e unha arma pedagóxica, para a xeración Nós, a creación dunha obra teatral xa era un fin en si mesmo, e incorporaron ao noso teatro elementos surrealistas e simbolistas, ao mesmo tempo que técnicas que se desenvolvían en Europa, como a introdución de máscaras, a importancia da luz, do decorado, do vestiario. No teatro da xeración Nós imos estudar os mesmos autores que estudamos na narrativa da xeración Nós, que son Vicente Risco, Tero Pedrallo e Castelao. Vicente Risco escribiu unha obra moi importante que foi chamada O bufón del rei, que mediante a materia de Bretaña facía unha reflexión sobre a maldade. Por outra banda, o Tero Pedrallo incluíu elementos surrealistas e tamén do que máis tarde sería chamado teatro do absurdo, e as súas obras son máis apropiadas para ler que para unha representación. Imos falar de dúas. A primeira delas, A Lagarada, é unha traxedia rural na que se evoca o poder demoníaco do viño e contén escenas líricas de carácter fantástico. Por outra banda, temos tamén a obra chamada O desengano do prioiro, que ten tanto elementos satíricos como elementos elexíacos, e trátase do relato da sustitución da industria do viño pola industria dos ataúdes nun pobo, facendo así unha alegoría da sustitución da vida pola morte ou tamén da sustitución da fidalguía polos artesáns. Por último, dentro do teatro da xeración Nós, temos que falar de Castelao. Castelao só ten unha peza dramática, chamada Os vellos non deben de namorarse, pero esta é considerada unha das mellores obras na nosa lingua de toda a historia da nosa literatura. Esta foi estreada en 1941 en Buenos Aires, e para falar dela temos que comprender primeiro a visión do teatro de Castelao. Castelao concibía o teatro como un espectáculo global, é dicir, para el o importante non era só o texto, senón que lle outorgaba tamén moito valor a aspectos como a iluminación, o decorado, o vestiario. A obra en sí consta de 3 lances. En cada un vello namora dunha moza e acaba morrendo por isto. Porén, en moitos deles inclúese a morte como a un personaxe avisando o vello antes de que a desgraza ocorra. Finalizan os 3 cun epílogo no que os vellos se reúnen no cemiterio xa mortos e falan de todo o que lles ocorreu arrepentíndose e ao mesmo tempo das novas que lles chegan das súas familias, das mozas das que namoraron. Agora imos pasar a falar do teatro de vanguardas. Aquí, como na narrativa de vanguardas, con citarmos a Rafael Dieste xa chegaría. Rafael Dieste escribiu a chamada A Fiestra Baldeira, que é unha comedia simbólica sobre a perda da identidade. Nesta obra é interesante sabermos o argumento, porque é bastante orixinal. A Fiestra Baldeira conta a historia dun mariñeiro que volve rico da emigración. Entón quere encargar un cadro, un retrato que teña de fondo unha fiestra, e esa fiestra quere que represente unha paisaxe mariñeira. Porén, a filla e a muller néganse, considerando que a paisaxe mariñeira pode ser un símbolo da súa orixe humilde, e convénceno para que cambie esta por unha paisaxe dun xardín fidalgo. Os seus amigos mariñeiros enfadanse e deciden ir á súa casa para sustraer cunha navalla a paisaxe fidalga da fiestra, sendo así isto un símbolo da perda da identidade. Para rematarmos, a xeito de resumo e para ter unha idea xeral un pouco máis clara, imos volver facer fincapé nos 3 grupos que pertenceron a esta etapa literaria dentro do teatro e no grupo que os influiu. Primeiro, o grupo que os influiu é o grupo do teatro regionalista, que foron os precedentes das Irmandades da Fala. Dentro dos 3 grupos que estudamos neste tema, temos o teatro das Irmandades, que foron os que, por así dicilo, iniciaron unha dramática nacional, o teatro da xeración Nós, que foron os que dotaron a esta dramática dunha certa madurez e universalidade, e por último o teatro das vanguardas, que incluíron dentro deste teatro a modernidade. Ben, como sempre, moitas grazas por escoitarme, agardo que isto vos sexa de utilidade e, en canto remate de facer os resumos dos 12 temas de literatura galega da Sabau, xa nos poñemos a ver textos, a comentalos, e seguro que así será todo moito máis doado e entenderedes moito mellor. Un saúdo e moitas grazas.